Moi bo día a todos e a todas e gracias unha vez máis por asistir a esta rolda de prensa na que paso a informar xa dos asuntos máis relevantes que aprobamos na Xunta de Goberno recén celebrada. E precisamente hoxe aprobamos unha obra, a licitación dunha obra de calado para toda unha comarca, especialmente para un concello que é o da Fonsagrada, porque hoxe aprobouse a licitación das obras de urbanización do polígono industrial da Fonsagrada, que contan cun orzamento de máis de 2,6 millóns de euros. Esta é unha actuación estratéxica para poder dotar a Fonsagrada de solo industrial e terciario, algo que resulta fundamental para impulsar o desenvolvemento económico dun concello que, ata o de agora, carecía deste tipo de infraestructura. O proxecto responde a unha demanda histórica da veciñanza e do tecido empresarial de toda a zona. E hai que lembrar que este polígono está recollido no Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello da Fonsagrada e que foi posible avanzar grazas ao compromiso institucional desta Casa, da Deputación, que no seu momento financiou a redacción do proxecto con un investimento de preto de 36.000 euros e tamén asumiu a aportación de arredor de máis de 600.000 euros para a execución das obras. Hoxe damos un paso máis, como digo, con esta licitación de obras coa que se pretende dotar o Concello da infraestructura necesaria para atraer actividade empresarial e xerar oportunidades de emprego neste Concello que é cabeceira de comarca. Segundo destacan os informes técnicos, esta actuación terá un efecto multiplicador sobre o conxunto do territorio da montaña, contribuindo a fixar poboación e a reforzar a actividade económica nesta zona da provincia. O procedemento de licitación prevé criterios de valoración que combinan a mellor oferta económica cunha memoria técnica solvente, ademais de ter en conta a ampliación de garantías e a proposta de posta en valor das obras executadas. En definitiva, tratamos de garantir que esta intervención se execute coas máximas garantías e cun enfoque de calidade, porque este polígono industrial é unha oportunidade para darlle futuro a un territorio con este proxecto tan necesario e demandado. E cambiamos de tema e damos un novo paso moi importante para o futuro do rural da nosa provincia, porque na Xunta de Goberno da Deputación de Lugo acabamos de aprobar o texto do convenio co Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico. Vai a estar asinado nos vindeiros días e servirá para poñer en marcha un centro de innovación territorial na provincia de Lugo. Este avance dá continuidade ao protocolo que xa se asinou no pasado mes de abril en Ponferrada entre o presidente da Deputación e a ministra para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico, durante o segundo Encontro Nacional de Centros de Innovación Territorial que se celebrou precisamente nesa localidade, en Ponferrada. Aquel acto foi decisivo para poñer en marcha a adhesión da provincia de Lugo á rede xa estructurada e hoxe concrétase cun investimento global de 850.000 euros para revitalizar o medio rural da nosa provincia. Os centros de innovación territorial son ferramentas clave da política estatal fronte ao reto demográfico, están concebidos como espazos colaborativos que promoven a innovación, o emprendemento e o desenvolvemento sostible en zonas con dificultades demográficas. A Deputación entrará a formar parte da rede estatal de CIT, favorecendo a transferencia de coñecementos, a replicación de boas prácticas e a creación de sinerxias con outros territorios que xa contan con estes centros de innovación tecnolóxica. O convenio vai a ter unha duración dun total de 4 anos. En este caso, o Ministerio Miteco achegará 510.000 euros e a Deputación vai a colaborar con 340.000, incluindo financiación e recursos humanos e materiais. A esta suma tamén hai que engadir os beneficios de formar parte dunha rede público-privada que pon en valor o talento local. Dende a Deputación seguimos traballando con absoluta responsabilidade, con diálogo e con visión estratéxica xunto cos concellos, os veciños e veciñas e o tecido empresarial para fixar poboación e xerar oportunidades reais de vida no medio rural. Porque nas aldeas temos presente, temos futuro e este centro de innovación territorial será unha das ferramentas para continuar traballando nese camiño. E cambiando de asunto,
Tamén hoxe aprobamos a licitación, neste caso por algo máis de 3 millóns de euros, do contrato de conservación da rede viaria provincial o seu paso por 15 concellos, principalmente neste caso centrados na zona da montaña. Son os lotes 1, 2 e 3 que afectan, como digo, a zona da montaña e que, debido á complexidade da súa orografía, licítanse dun xeito independente con respecto aos outros lotes para garantir unha mellor xestión e unha atención especializada nesta zona. Este contrato, no que se inclúen as actuacións correspondentes de conservación e mantemento das estradas da zona, conta cunha duración de 2 anos e poderá prorrogarse por 1 ano máis. Deste xeito, continuamos traballando para mellorar a mobilidade e tamén a seguridade viaria na nosa provincia, que, como sabedes, é a rede viaria máis extensa de toda España a nivel provincial, contando con máis de 4.200 kilómetros que vertebran o total dos 67 concellos da provincia de Lugo. E seguindo tamén con cuestións que afectan a mobilidade, na reunión desta mañá xudicamos por case 390.000 euros as obras de mellora da estrada LUP 1301 en Pedrafita do Cebreiro, que resultou adxudicataria neste caso a empresa Hermanos Pico Yáñez, e o prazo de execución das actuacións é de 6 meses dende que comencen as obras. Este proxecto inclúe o acondicionamento de case medio quilómetro desta vía que conecta Seoane do Caurel co municipio montañés polas parroquias de Hospital e Vilela, e as obras vanse realizar entre o punto kilométrico 6,8 e o 7,3, consistindo no ensanche da estrada ata os 10 metros, na drenaxe, no afirmado, na sinalización horizontal e vertical e tamén no tratamento da paisaxe. Con este proxecto levamos xa máis d'1 millón de euros investidos na mellora e no condicionamento desta estrada, que é unha das principais vías de comunicación para os veciños e veciñas da montaña. E xa para rematar, infórmolles de que nesta Xunta de Goberno avanzamos nas melloras do complexo turístico de Augas Mestas, no concello de Quiroga, e concretamente investimos case 172.000 euros para o contrato de equipamento deste complexo co fin de que os veciños e veciñas da provincia poidan volver a desfrutar destas instalacións situadas nun enclave natural único de gran beleza á beira do río Sil. O contrato está dividido en 2 lotes e conta cun prazo de execución de 2 meses. O lote 1 afecta ao mobiliario en xeral e o lote 2 é para adquirir equipamento de hostelería. No primeiro lote están incluídos elementos de protección contra incendios, contenedores de lixo, equipamento para piscinas, estantes, sofás, mobiliario para adecuar os vestuarios do camping e da piscina, así como dos aseos, da cafetería e tamén dos bungalows. Sin embargo, no lote 2 inclúese mobiliario específico para a hostelería, en concreto mobiliario de cociña como forno de gas, cheminea ou lavalouzas, e tamén elementos para adecuar o comedor, as mesas, as cadeiras, os taburetes, entre outros. Como vedes, cumprimos coa palabra dada, estamos dando novos pasos para que Augas Mestas volte a ser un espazo de servicio á veciñanza e tamén de dinamización económica na contorna, un espazo que, ademais, xerará novos postos de emprego e converterá esta instalación nun atractivo máis dentro da oferta turística da nosa provincia. E pola miña parte, pois nada máis, quedo a vosa disposición se necesita alguna aclaración. Non? Moi ben, pois moitas gracias e boa fin de semana.